O audiovisual galego será o verdadeiro protagonista do Festival de Curtas Armadiña deste ano. A cita muda de filosofía nesta edición, apostando de xeito decidido polas pezas autóctonas. Fixeron máis fincapé na lingua, na nosa lingua galega, tanto nas para presentarse o concurso, como na localización, como na dirección. Para nós, eso é moi importante, é algo de agradecer, a verdad. Con este cambio tamén se reduciu o número de traballos presentados, pero non a súa calidade. Finalmente, das máis de 60 pezas recibidas, son 21 curtas as que se proxectarán na sección oficial e na de animación. Na que busca o mellor videoclip, poderánse ver unha decena de candidatas. Contamos con unha serie de curtas de moitísima calidade galega, directores increíbles, e o que buscamos é facer ver toda a calidade que hai neste país, en Galicia. Este non é o único cambio da edición deste ano. As proxeccións faránse todas no Fogar Armadiña de Combarro. Pola súa banda, a gala final será o domingo 17 ás 7 da tarde no Centro Cultural Xaime Illa. O venres abrimos cunha proxección de cinema local, onde converxen curtas, webseries ou videoclips que están feitas por persoas creadoras de aquí, nomeadamente de Pollo, pero tamén de arredores de Pontevedra. A programación inclúe tamén 3 obradoiros que se celebrarán os días 11, 12 e 13 de novembro sobre produción, o son e a interpretación respectivamente, dirixidos por profesionais dos diferentes eidos. Os prazos de inscrición aínda están abertos. Pola súa banda, o programa do día 14 dirixirase aos máis cativos, cunha andaina, unha sesión de contacontos e a proxección do documental idénticas. Xo domingo celebrarase unha sesión vermú e un coloquio con membros da Asociación de Profesionais da Dirección e Realización de Galicia.